Os traballadores do Servizo de Lixos e Limpeza de Ourense convocaron unha folga para partir do sábado de Entroido, debido ás condicións laborais do servizo e para presionar o goberno local, tras caer o prego da concesión, para que inclúa as súas reivindicacións dun alza salarial acorde ao IPC, máis persoal e mellores horarios. A empresa non fixo ningunha nova oferta, e máis, podía definirse un pouco máis no sentido de non facer a trampa que pretendía facer a semana pasada, pero a diferencia que hai son dúas, basicamente, con respecto á semana pasada. Unha, que nestes momentos non hai pregos para unha nova concesión, se está anulada, co cual a situación varía, e outra que hai un mandato explícito dunha asamblea moi numerosa de que hai tres puntos fundamentales para negociar, que son a non perda de poder adquisitivo, é dicir, a aplicación sempre do IPC do ano anterior durante o tempo que dure o convenio, a reducción de xornada no último ano de vixencia do convenio do que son os sábados que se fan nestes momentos e a equiparación dos trienios de antigüedade á categoría de chofer para este ano 25 e 4 euros máis para o ano seguinte por trienio. Esa é a posición inamovível da Asamblea, esa que vai na convocatoria de folga, a empresa non quixo entrar a negociar. Tras moitas reunións coa concesionaria Courense, que presta dende 2022 o servizo en precario pola inacción do Concello, os traballadores non puideron avanzar nas negociacións e por iso deciden manter a convocatoria de folga. E simplemente o que nos fixeron agora foi comunicar uns servicios mínimos que ademais son abusivos, o sea, son servicios mínimos prácticamente do 100%. Nalgún servicio, nalgún turno, vai máis xente nos servicios mínimos que o que habitualmente vai traballar a facer a limpeza viaria. Nos rechazamos os servicios mínimos, propuxemos que os servicios mínimos foran como os traballos en domingos e festivos e así quedou a cousa. Están redactando a acta para firmala e nos manifestar que seguimos dispostos a negociar e buscar unha vía de acordo, pero que senón que a folga é inevitable.